de colaboración, porque a colaboración público-privada é fundamental, sobre todo para o sector empresarial, para favorecer a competitividade das empresas, e por eso estamos dispuestos a seguir trabajando codo a codo con la Consellería, porque además, pues, con esta Consellería estamos llevando a cabo proyectos de formación, tanto de ocupados como de participo de formación, y tenemos además un servicio de orientación laboral, pues, gracias a la Consellería. Nosotros tenemos una amplia colaboración tanto con la Xunta como con la Diputación de Orense, pues que, pues tengo que decirlo y no me da vergüenza, pues que nos apoyan muchísimo y que gracias a ellos podemos llevar a cabo muchísimos proyectos. Y entonces, bueno, pues ya non me lío más y te cedo la palabra para que tú nos informes sobre las novedades que puede haber para los empresarios y las buenas noticias que hay. Muchísimas gracias y tiene la palabra. Pois, moitas gracias, Marisol. Eu vou empezar dicindo autoridades presentes, así non me esquezo de ningún, amigos e amigas, sobre todo, moi boa tarde a todos e a todas. Eu, en primer lugar, bueno, pois, logo da celebración da Asamblea Xeral da Confederación Empresarial de Ourense, que espero que haxa sido positiva en todos os seus acordos, creo que é importante resaltar o papel que ten a Confederación como referente para a economía desta provincia, non? Eu me vades a permitir que fale da Confederación de Ourense, pero que diga, por extensión, estando aquí ademais o presidente dos empresarios de Galicia, da importancia que ten o asociacionismo dos empresarios tamén para poder poñer enriba da mesa pois todas as preocupacións que tendes e ao mesmo tempo tamén para ter interlocutores nesa colaboración público-privada que decía Marisol e que eu son un ferviente defensor dela tamén, polos avances que podemos atopar, non? Bueno, tratamos nestes pouco máis de 2 meses que levamos ao frente desta consellería, pois de escoitar moito a esas entidades, é certo que me quedan as provinciais, Marisol, pero si tuvemos esa primeira reunión coa Confederación de Empresarios, cos sindicatos, non pode ser de outro xeito tampouco, cos representantes dos autónomos, cos representantes tamén do ámbito comercial, que non deixan de ser autónomos, deses 24.000 comercios polo miúdo que temos en Galicia, forman parte ahora do ámbito de competencias da consellería.